Ha nacido el Vuelca Fácil. ¿Y es una idea de Calvo? Pues claro. Bueno, enerxías renovadas, o equipo ten moita ilusión, con unha tempada exixente, sabemos da dificultade que temos por afrontala, somos os vixentes campeóns, o nivel da Liga creo que é superior a outros anos, bueno, somos un dos equipos a batir, non? Para iso estamos a traballar, nós queremos seguir neses postos de privilexio, nesas dúas primeiras plazas que dan dereito á fase de ascenso, bueno, isto comeza este fin de semana, e veremos que depara a competición ao final, non? Pero nós temos moita ilusión por este novo inicio. Un equipo con moitas caras novas, ven de facer un cuarto posto a tempada pasada, creo que se reforzou para intentar subir o nivel, para intentar estar presente na zona noble da táboa. Bueno, para nós é moi exigente, un rival que o ano pasado na casa exigimos moito, con dous ex-xogadores nosos, non? Que para nós é impresionante Carballo, que son Fari e Losón, que aseguro que lle darán moito ben ao grupo. Bueno, unha das claves do encontro creo que será o balance defensivo, ser capaces de organizar o noso sistema defensivo rápido e manter a intensidade ao longo dos 60 minutos será primordial. Que o que fixemos o ano pasado xa non serve, non? O noso traballo sí, por suposto, pero que o resultado do ano pasado é do ano pasado, que os necesitamos este ano unha tempada máis, animando, bueno, esperemos que pouco a pouco, co paso das xornadas, se poida ver máis xente no Vila de Noia, os xogadores están deseando ver o pabellón cheo, ver as gargantas animar, ver os bombos soar, eles vibrar na pista, intentar facer o noso traballo que é xogar ben e gañar.